un encontro para pôr en valor a nosa artesanía. Aquí puedes comprar de todo, puedes comprar desde cuero hasta quesos, puedes comprar pan, navajas, cerámica, puedes coger lo que quieras. Pusimos un stand de turismo para mostrar todos los establecimientos y la oferta turística de la zona de Cervantes y tamén parte de Navia. Todo sí, servizos a mão. O sea, o que é a bisutería, compro o que é o tipo de piedra e despois o dato aos collares, o que a mí me parece. E despois o ganchillo e as bolsas pois tamén personalizadas, o sea, todas son distintas. É costoso porque teño que facelo por fases. Para vivir en directo os nosos oficios máis tradicionais, dos que nos sentimos orgullosos, como este, a práctica de mallar o gran. Ando aquí facendo prácticas do ano 45 e 51, recordando esos tempos. Un encontro para degustar con orgullo os nosos mellores sabores da montaña. La idea, sobre todo, es eso, que todos estemos orgullosos de lo que tenemos, de lo que podemos hacer, de que somos capaces de hacer muchas cosas en Cervantes y de que tenemos que conservar todo lo nuestro, que nadie va a venir a conservar ni el paisaje, ni la música, ni el baile, ni la cultura, ni a tradición. De eso se trataba. A AMPA e o Concello de Cervantes volveron a xuntar no Polideportivo Municipal todas as artes da zona no seu 7º encontro de artesanía. Naceu con vocación reivindicativa. Empezou como unha reivindicación e sigue como unha reivindicación por o ensino, porque reducíase moito o número de profesores, pero ahora pues, sigue siendo o lema, que é por un ensino de calidad na montaña, pero bueno, é unha promoción dos produtos tamén de Cervantes. É xa unha cita consolidada na comarca da montaña. Vivimos en Madrid normalmente e aquí vivimos de vacacións, pero sí que é unha forma de conocer a zona, de ver todo o que fai a xente de aquí, de ver os artesanos e todo o que hai no pueblo. Unha feira que conta co apoio da Deputación dentro da súa aposta pola promoción do rural e os seus concellos a través dun turismo de calidade. Precisamente estamos apoiando os geodestinos na provincia de Lugo, impulsando tamén coa UNESCO este patrimonio natural e ademais poñendo en marcha pois iniciativas pioneiras como pode ser un turismo científico que se vai a iniciar este programa por primeira vez na montaña de Lugo, aquí tamén na zona de Caurel. O organismo provincial achega demostracións en vivo nesta xornada que se prolongará durante todo o día. Pola tarde amosarase o oficio da forxa, haberá talleres e grafiti para os máis pequenos e música con zanfona e gaita. Aparte de ver o encontro, pois veño tocar. Ás 7 teño un obradoiro, tropelear, chamámonos coa miña muller e vamos a animar aquí un pouco a feira. Desenvolverase tamén o 8º aberto de Villarda do Urugalo e ás 8:30 a cita rematará coa entrega de premios dos concursos, entre eles un de fotografías sobre os Ancares.